O Recuncho dos Libros, o programa da Radio Pública Municipal no que imos repasar a actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. O Recuncho dos Libros, o espazo para a lectura de Radio Eume. Moi boas, señoras e señores, o Recuncho dos Libros volve a abrir as súas portas, como sempre ao longo dos vindeiros minutos. Aquí en Radio Eume temos tempo para botarlle un ollo aos últimos títulos que chegan á nosa biblioteca e, como sempre, da man dunha das persoas que máis sabe de literatura da nosa vila, Anabel Alonso. Moi boas. Hola, boas. Pois comezamos este recuncho de luns día 8, pero iso sí, cunha mala nova, porque nos últimos días nos deixaba que Nos deixou a ilustradora, e a escritora Satrapi, a autora de Persépole, este libro, este cómic que xa temos recomendado aquí no programa, que supuxo no seu momento unha gran un éxito arrollador, que é comparable con Maus o cómic de Spiegelman, e ademais a noticia era moi triste porque o titular da noticia era que morreu de tristeza, porque hai un ano que lle morreu a súa parella, e unha persona nova, tiña 50 e poucos anos, e a verdad que é unha noticia moi triste, pero bueno, nos deixou a súa obra que é interesantísima. Si, vai quedar aí para sempre, non? Aí comezamos con malas novas, pero bueno, a mellor tamén temos boas, porque hai unha semana que abríades novamente a sala infantil, iso sí, horario reducido, e semella que a cousa de momento vai ben, non? De momento, sí. De momento estamos contentos e a cousa vai ben. A ver como evoluciona a cousa. A vindeira semana arrancades o horario de verán tamén cambian, non? Eses horarios de apertura. A vindeira semana empezamos a abrir solamente polas mañás, de 9 a 2, e daremoslle un pouquiño máis de apertura tamén á sala infantil. Todavía non temos fixo o horario, pero probablemente será como de 10 a 12. Pois aí quedan esas últimas novidades con respecto ao horario da biblioteca, e agora sí, ímonos meter en faena, metemos as mans en fariña, non? Como dirían as señoras. Recomendacións desta semana para os máis pequenos da casa. Pois traigo vos 2 libros para rapaces como de 6, 7, 8 anos. Primeiro, un libro en castelán que tuvemos a sorte de presentar na biblioteca, de feito non na biblioteca, sino no parque, un día que facía un día maravilloso e que salimos a facer esta actividade no parque, que é Oli, el saltamontes aventurero, de Gemola. Gemola é unha contadora que xa ten estado outras veces en Xoves na Biblio, e veu a contarnos nesta ocasión a súa propia creación. Este libro que ten como protagonista a este saltón, e ten como protagonistas tamén as bibliotecas. De feito, a historia conta, digamos, a este saltón que vive no xardín da Biblioteca de Oleiras, a Rosaleda, e entón está moi intrigado por saber que pasa dentro dese edificio da biblioteca, non? E entonces investiga aí a maneira de entrar e de descubrir, digamos, o mundo dos libros e o mundo das bibliotecas para despois crear a súa propia biblioteca para saltóns ou para insectos, para bichos en xeral, non? Nada, é un conto autoeditado por Gemola, e que fala sobre todo do amor aos libros, ás bibliotecas, e me parecía que podía ser un libro interesante. Os debuxos tamén son dela? Ou conta con colaboración? Porque son moi bonitos, Creo que os debuxos, es que ahora mismo non me lembro, pero creo que os debuxos tamén son dela, sí. Carolina Starr. É que a verdade é que o saltón é moi simpático, Sí, é moi simpático. Moi bonito. Na presentación do libro, e cando ela veu a facer o contacontos de Oli, os nenos e as nenas tuveron a oportunidade de facer un pequeno saltón con unha pinza da roupa, que lles quedou moi simpático. Mira que original. E xa en galego, cal é a proposta desta semana? Mira, en galego traigo un libro que se chama Latexos, é un libro de poesía que me encantou. Fala todo, Latexos fala do corazón, e está como dividido en 5 partes. O corazón sae pola lingua, o corazón sae polos ollos, o corazón sae polos oídos, o corazón sae pola nariz e o corazón sae polos alumiños. E digamos que cada un desas partes está dedicada a un dos sentidos.
pola lingua, pois, o sentido do gusto, polos ollos o sentido da vista, polos oídos o sentido do oído, bueno. Entonces, digamos que os poemas de cada parte están un pouco relacionados con eso, ¿no? con ese sentido. E son preciosos as ilustracións, que en moitas ocasións teñen corazóns anatómicos, o sea, o normal de sempre, ilustracións dos corazóns anatómicos e non o típico corazón, ¿no? E me parecían super bonitos e super interesantes. E todos os libros van ao redor do mundo do corazón, do latexo, pero en cada parte, digamos que, por exemplo, na parte da vista, me pareceu super bonito, na parte da vista os moitos poemas son caligramas. Entón, aparte de que se fale deso, digamos que o propio poema debuxa. Neste caso, pois, por exemplo, electrocaligrama, pois o poema é como que debuxase as líneas das máquinas que miden os latexos do corazón, non? E me pareceu, eso, pois, realmente... Estéticamente sí que é moi bonito e moi original. Moi original e despois que digamos que ten moita rima, o sea, está é moi musical. E bueno, me pareceu precioso, a verdad. Foi premio Arume de poesía para a infancia e creo que é un libro precioso, para nenos, pero creo que calquera persoa... Sí, adultos é moi atractivo. Sí, que calquera persoa lle podería prestar escoitar estes poemas, que ao mellor son un pouco simples porque están pensados para rapaces pequenos. Beatriz Dourado, que é a autora, e Irene San Juan, a autora das ilustracións, Beatriz Dourado dixo que este libro naceu un pouco para a súa filla, como unha forma como de darlle estes poemas a ela, ¿no? A súa filla maior. E realmente me parece unha preciosidade. Sí, moi bonito. Moi bonito e moi interesante, moi ben, o sea, moi estructurado, moi interesante isto de facer as 5 partes cos 5 sentidos. Non sei, me pareceu moi chulo. É unha publicación que, como leva este premio Arume, se fai entre a Fundación Xosé Neira Vilas e a empresa Deleite, por iso leva aquí digamos, Irene San Juan é a ilustradora ou tamén... Irene San Juan é a ilustradora, sí, e Beatriz Dourado a autora dos textos. E bueno, e tamén colabora na edición Galis, a Asociación do Libro Infantil e Juvenil Galego. E a verdad, me pareceu un libro realmente precioso. E precioso, interesante, bueno, creo que ten moitos valores. Ímonos agora para o público adulto porque... Chega neste caso un título que de seguro que nada máis entra pola biblioteca xa sale. Pois sí. De segurísimo. Temos neste caso 2 títulos, como sempre, un en galego e un castelán, e en castelán é un deses libros que, vamos, van a estar prestados desde o momento en que se poñan na estantería hasta, sabe Dios, que é El novio de Freida McFadden. Xa comentáramos aquí que no ano pasado, no 2025, os 4 libros máis prestados da biblioteca eran os que tiñan o número 1, 2, 3 e 4. La asistenta te vigila. Era esta autora, ¿no? Son libros doados de ler, que nos plantean pues, evasión e intriga, que te enganchan e te teñen aí lendo hasta o final, que se leen, como me dixo unha usuaria hai pouco, que cando devolvía un libro desta autora, este libro lese só. E efectivamente, se lese só, porque son moi, te enganchan e son moi doados de ler. Eu creo que se te comentei, pero por exemplo, os 3 de La asistenta, sí que nunha fin de semana a la forma. Sí, os lees todos. O sea, en nunha tarde te sentas e o lees. E a verdad é que agora que estamos aí con esta cousa de que chegará o bo tempo e que iremos á praia ou iremos ao lago ou iremos a pasear, pois nos presta tamén esta literatura que nos sirve para descansar, para evadir a cabeza. Sí, que non te leva a pensar nada máis. A realidade non é a veces moi agradable e tamén presta deixala voar. E, bueno, neste caso nos propón unha historia pois, de unha rapaza que ten mala sorte, digamos, coas citas amorosas e que ao mesmo tempo no seu edificio sucede un asesinato e
hai como unha continua dúbida se a persoa coa que empeza a sair e todo eso, pois é un home maravilloso ou polo É un contra psicópata, é non? un asasino. E digamos que mantén, hai moitas sorpresas e se mantén a intriga hasta o final. O sea que recomendo Chama moita para atención de quen que queira evasión. chama moita atención de que, mala que non forma parte da triloxía del asistente, así que todas estéticamente as portadas van todas pola mesma liña, Sí, bueno, de feito, unha cosa que comentamos aquí nos a veces no traballo é que últimamente os diseñadores gráficos non se rompen moito a cabeza coas portadas, porque hai portadas super parecidas, incluso de libros que son de autores distintos, que non teñen e que son super parecidas. Esta cousa de recurrir ao vermello, aos elementos vermellos e todo eso é moi clásico da novela de intriga en xeral. Non, a mí chama a atención iso de que tamén é como unha característica básica destes libros de Frida McFadden, é dicir, ves ese tipo de letra, esa forma de diseñar a portada, xa sabes de quen é o libro, non fai falta que enseñes o nome do autor, non? Entendo que estará estudiado. Sí, evidentemente. A proposta en castelán era El novio de Frida McFadden e a proposta en galego desta semana, para os que somos máis maiores, Illa de sangue. Esta novela, Illa de sangue, de Carmen Baliña, foi premio de narrativa breve Repsol 2025. Aínda creo que a semana pasada, ahora non recordo se foi no programa anterior ou no anterior máis, recomendábamos outro libro de Carmen Baliña, As tolas que non o eran, aquel que falaba sobre creo que hai un par de semaniñas sobre as mulleres de Conxo. Pois neste caso non é un ensaio, é un libro de ficción, unha novela, pero tamén recolle en certa medida pois algunha desas historias das mulleres de Conxo. Se desenvolve na illa de San Simón, supoño que todo o mundo sabe que a illa de San Simón durante unha temporada foi cárcere para represaliados da Guerra Civil e digamos que hai como unha historia que se construye sobre esa memoria, non? Unha historia familiar de un home que estuvo ali prisioneiro e digamos a súa muller, as súas fillas, as súas netas e as súas bisnetas, e a protagonista do libro é a bisneta dese home que chega á illa de San Simón para facer unha estadía literaria e desaparece. E durante toda a novela, digamos que hai eses dous fíos argumentais, contarnos a historia desa familia e ao mesmo tempo a investigación ou sobre esa desaparición desa muller. Está contado en primeira persoa por unha das compañeiras que está facendo a estadía literaria con ela e bueno, a verdad, lina super rápido, me encantou a novela. Hai moitas cousas históricas, pero non son apabullantes, non hai tanto, o sea, hai detalles históricos, pero non é tan apabullante, e fala moito sobre como se heredan os traumas, digamos, non? Como se primeiro se escapa deles as fillas deste represaliado. Unha é a que acaba en Conxo e as outras dúas, digamos que intentan facer todo o contrario ao que significaba seu pai, eu creo que en certa medida tamén como unha forma de sobrevivir, non? E como a bisneta intenta volver a recuperar a historia familiar cando foi unha historia silenciada, non? Cousa que tamén podo comprender que a mellor houbera unha época non que necesites non falar de determinadas cousas. E a verdad, eso se desenvolve en eses dous planos temporal, por un lado a historia da familia, por outro lado toda a investigación da desaparición da rapaza, e me parece moi entretida e moi interesante. E a primeira incursión de Carmen Baliña na ficción, que esperemos que seña a primeira de moitas. Pois seguro que sí. Máis cousiñas. Martes de cómic, a proposta esta semana para quen é? Para os pequenos, para os adultos? É para os pequenos, pero un pouquiño maiores, non para este cómic que traíamos últimamente para primeiros lectores, sino máis xa para nenos de 10, 11, 12 anos e tamén incluso para adultos podría ser interesante. Se chama Historias do Páramo, de PJ e Senande, tuvo bastante boa acollida. Este libro está editado por Galaxia
E conta un pouco así como unha historia distópica, estamos nun mundo cheo de violencia, de bandidos, e nese arranque da novela, digamos, unha especie de mercenarios. Hai unha protagonista fundamental que é Cairo, que é unha candorca vagabunda que, bueno, é unha candorca antropomórfica que eu, sinceramente, nunca diría que é unha candorca, pero bueno, vale. Si eles din que é unha candorca, non son eu para quen para decir nada. E digamos que atopan un tesouro e cando abren ese tesouro é unha nena. Pero é unha nena que ten como un poder especial, digamos. E entonces esta Cairo se convirte como nunha especie de guardián, guardaespaldas e amiga que adopta a esta nena e que a protexe, digamos, de forzas oscuras que se queren facer con ela. E, bueno, hai moita acción, e logo tamén moita tenrura, moitos momentos así máis tenros. E ten un estilo así bastante como futurista e tal, recorda un pouco aquelas imaxes de Metrópolis ou algo así, ¿no? E, bueno, me parece, nada, se lee nada pequeniño, nada, e creo que pode gustar a ese público, pero que tamén pode gustar ao público adulto, como moitas veces falamos, ¿no? De que hai libros que son para todos. Sí, pois despois de Martes de Cómic, pois agora ímonos de viaxe, porque o noso patrimonio desta semana vai nos levar a Rianxo, non? Sí, vamos a falar do Pazo de Martelo, que teño que decirche xa agora mismo que me dá mogollón de envidia, porque o Pazo de Martelo é a sede da Biblioteca de Rianxo e é unha torre do século XV, originariamente do século XV, que despois se reconstruí no século XVII, finais do XVII, principios do XVIII, e ten no seu blasón ten 2 escudos feitos por Castelao, que se publicaron na revista Nós no seu momento. Acaba de ter unha rehabilitación completa, de feito creo que a biblioteca todavía non volveu, ainda está buscaronlle un espacio provisional e me parece que ainda está no espacio provisional e ainda non volveu porque se acaba como de, non hai tanto que inauguraron esta nova, bueno, e cambiou completamente, a verdade que hai, se tedes ocasión botalle un ollo, hai unhas fotos espectaculares da reconstrucción e da rehabilitación do edificio. Aquí témolo complicado para levar a biblioteca a un pazo deste estilo, Pois está declarado patrimonio, o sea, ben de interés cultural desde o ano 1973 e estuvo habitado hasta principios do século XX. O seu último habitante foi Evaristo Martelo Paumán del Nero, que era poeta, amigo de Castelao, e desde que morreu a finales dos anos 20, pois o pazo estuvo baleiro ata que o Concello comprou, restaurou, e é sede da biblioteca desde os anos 80. Xa vos digo, un edificio super bonito, si tedes ocasión botalle un ollo en internet as fotos ou tal, e se podedes visitalo, pois mellor aínda. Aquí temos moi complicado para buscar algo así onde meter a biblioteca, pero tamén eu creo que sería un escenario fantástico. A verdade é que é precioso, si ves as imaxes son realmente bonitas e digo, que envidia. Sí, envidia, bueno. Quedaremos agardando, quen sabe. Envidia sana, o sea... Quedaremos aí agardando, quen sabe mellor algún edificio así, non sei... Tamén habería que ver o que opina a bibliotecaria de Rianxo, porque ao mellor resulta que é moi bonito, pero pouco práctico. Tamén pode ser. A veces eso pasa. E que fai algo de frío, estas cousiñas... A verdade é que a rehabilitación todavía non... As fotos que vin non están os libros ni nada, entonces non sei como vai a traducirse eso, ¿no? Pero as fotos son preciosas. Pois, máis cousiñas. Ímonos falar de poesía, porque mércoles de entreversos desta semana, que lle dedicamos? Dedicamos a Manuel María, bueno, un clásico, e a un libro especialmente clásico de Manuel María, que é un libro de poesía infantil, Os soños na gaiola. É un libro como fundacional da poesía infantil, porque está publicado no ano 68 por primeira vez, es decir, hai casi 60 anos.
digo, porque Manuel María quería, botou en falta, digamos, na súa infancia unha referencia poética en galego, e está dividido como en varias partes, unha parte dedicada ao mundo, no que se fala pois, do sol, das estrelas, unha parte dedicada ás cousas, na que se fala dos obxetos, pois o muiño, ou a fouce, ou un foguete, unha parte dedicada aos homes, aos nenos e ás nenas, que se fala das profesións, e unha parte dedicada aos animais, que se fala de moitos animais diferentes. Este libro foi musicado no seu momento por Suso Bamonde, nun disco que se titula así tamén, Os soños na gaiola, e algunha desas cancións son super conocidas, a do Cuco, por exemplo, é unha canción que é moi coñecida. Tamén les levou ao teatro no ano 2016, baseado nos textos deste libro, se fixo unha obra infantil de títeres, e é eso, un clásico da literatura infantil. Acórdome que o tivemos de visita cando estudiaba en Endesa, veo de visita, porque léramos, creo que era das cousas de Ramón Lamote, e viñera a falar connosco, adicou nos os libros a todos, un señor super simpático. Pois, a verdad, unha maravilla, e xa vos digo, como un libro fundacional da poesía galega, infantil especialmente, non? Un libro fundacional da literatura infantil. Sí, porque todo o mundo coñece a Manuel María por ese terrachá, non? A nivel poético, pero a mellor esta parte de poesía infantil pues, se temos un poquinho máis aparte. Calquera persoa que lea o libro se atoparía de repente con que hai poemas aí que lle soan moitísimo, porque, xa che digo, foron super coñecidos, levadas á música e se fixeron cancións moi coñecidas. Pois imos agora a falar de cine, xoves de libro e peli, un autor consagrado que vende moitísimos libros, a quen lle guste, porque, por exemplo, non son nada fan del, e que tamén ten adaptación de algunhas das súas obras a gran pantalla. Falamos neste caso de Arturo Pérez Reverte. Sí, traigo vos El Capitán a la Triste, que tampouco é que seña moi fan eu de Pérez Reverte, pero recoñezo que esta serie de libros del Capitán a la Triste tuveron moito éxito, e sobre todo, o sea, interesante pola novela, que é moi interesante, pero sobre todo me interesa falar da película, que no seu momento foi como a gran superproducción... Con Viggo Mortensen. Claro, a gran superproducción española, non? Unha película que estuvo nominada a 15 Goyas, aos premios de cine europeo, e claro, que contaba con un artista da talla de Viggo Mortensen, un artista internacional, que además acababa de facer, eu creo que El Señor de los Anillos, cando veu facer esta película, non? E que conta toda esa historia do personaxe de A la Triste, ese veterano dos tercios de Flandes, que xunto co seu paxe, Íñigo de Balboa, traballa como mercenario, digamos, a soldo, non? E tamén hai unha serie de televisión que do ano 2015, que o protagonista, o que fai o personaxe de La Triste é Aitor Luna, e que se pode ver actualmente en Amazon Prime. Tamén se pode ver a película en Amazon Prime. E os libros, é verdad que tamén agora para o verán son libros moi entretidos, con moita acción, misterio, e que se desenvolven nesa España do século de ouro, do reinado de Felipe IV, e pode resultar moi interesante para os que aman a novela histórica, pero que lles gusta tamén a intriga e a acción. Unha cousa que non me gustoume a película a nivel de fotografía, paisaxes e demais, está moi ben feita, pero despois fixese un pouquiño larga, un pouco aburrida. Si, fais así un pouco pesada, non? Creo que quixeron concentrar moito en moita historia en pouco tempo. Bueno, porque quizá son historias complexas e que teñen moitos e nas que pasan moitas cousas, non? Este mes de xuño está a dedicar a Luis Tueco, e que nos vas contar esta semana del? Pois vamos contar un pouco esta curiosidade que está un pouco paralela ou a marxen do seu mundo literario, que é a súa labor como director dos castelos de Grisel e de Valbuente, non? Estes dous castelos que mercaron casi en ruínas, reconstruíron, reciclaron, digamos, e que agora son espacios para eventos e tamén hotéis, non? Bueno, entonces fan todo isto, digamos, con un interés histórico
e ofrecenlle ás persoas non solamente unha estancia nun espacio moi bonito e tal, sino tamén, digamos que, conversas literarias, información histórica, rutas pola zona explicando cuestiones históricas e cuestiones arquitectónicas. Entonces, me parecía bastante interesante esta faceta que foi anterior aos seus libros aos seus novelas históricas e que entendo un pouco que probablemente foron a razón pola que Luis Zueco se meteu a escribir novela histórica, porque que nace aí de toda esa labor previa que porque el é licenciado en Historia, aunque tamén é enxeñeiro. Entonces, digamos que ten esa doble faceta de técnico e tamén de humanista e de feito unha cousa que se destaca tanto nas páxinas web de un castelo como no de outro é que el fai de anfitrión ás persoas que van ali a quedarse e fai con eles pues, rutas e manteñen conversas e explican a historia dos castelos e me pareceu unha experiencia que seguro que é superinteresante. É un aliciente máis, porque claro, ti podes ir visitar, ainda falábamos, non me acordo que programa foi, que falábamos tamén dun pazo que agora estaba transformado en balneario, me parece unha cousa así fora, e claro, que teñas a oportunidade de visitar ese tipo de lugares históricos, lugares históricos, e que contes con alguén que che vai acompañando en toda a visita e que te explique todo e que te propoña desde ali facer outras visitas pola zona e coñecer máis cousas, digamos que sacas como un rendemento cultural a esa visita que claro que é estupendo. Sí, para os que somos cu inquieto, que non paramos nunha cama de hotel, máis que o xustiño para dormir, pois mellor que mellor contar con este tipo de propostas. Esta semana para a nosa vila, pois contamos cunha novela, como di a súa autora, spicy, non? Dese amor aí medio picante, porque te decantache pola primeira obra de Zaida Picos. Pois sí, a primeira novela de Zaida Picos, que no seu momento presentamos na biblioteca, Como hacer de tu vida un desastre. Conta a historia dunha rapaza que decide, que traballa no mundo da equitación e dos cabalos e decide irse a Italia a traballar. E ali, pues, digamos que se ve como entrando nun mundo de citas amorosas na que hai dous homes que lle gustan moitísimo que non teñen nada que ver e non sabe por quen decidirse, digamos, ¿no? Entón, toda esa cuestión amorosa e tamén un poquito efectivamente picante, unhas escenas un pouco subidas de tono, pero é moi entretido. E además nos deixa un pouco ao final como a dúbida non nos aclara claramente, hai un final un pelín aberto, hai unha segunda parte, o sea que cando si ledes este libro e vos gusta, que seguro que sí, pois xa teredes ganas de coller a segunda parte. Outra cousiña que ten este libro que tamén recurre neste caso moitas veces a paraxes daqui das Pontes. Sí, porque ao mesmo tempo que fala da súa vida ali, lembra a súa vida, porque ela, digamos que vai ali escapando dun amor un pouco tóxico, e lembra aos seus pais, lembra a súa vida, e digamos que sitúa a ese personaxe vivindo nas Pontes, non? E entonces fala do lago e fala das Pontes en xeral. E resulta moi entretido e moi agradable de ler. Falando con ela, intentando sonsacarlle para cando a segunda parte de Como hacer tu vida un desastre, dixo que ainda teña pendente un libro, Proxecto República Dominicana, que non é o título, non? Porque recordamos que tamén aquí presentou Solo te pido un año, que ao principio era Proxecto Argentina, ponlles así o nome aos libros antes de poñerles o título, e que cando acabara ese Proxecto República Dominicana íase poñer con esa segunda parte de Como hacer tu vida un desastre. Entendo que este debe de ser Proxecto Italia. Pois non sei, ves, cando comezou a escribir non lle preguntamos, mira. Empezou, non era Proxecto Italia, era Como hacer tu vida un desastre porque comezou a raíz dun blog que ela escribía. Ias facendo distintas publicacións nun blog de distintas cousas que lle pasaran e demais, e colleu aí o título. Despois non tivo nada que ver o que era a novela, pero comezou con iso. Eu creo que a verdade é que é un libro moi entretido e o que estábamos falando hoxe de que para o verán está perfecto. E eso, además, así lemos as autoras locais e que parte dos
dos seus historias pasan nesta zona e tamén esa proximidade, digamos, que fai as historias como máis verosímiles e máis creíbles, Achéganse, non? como as de Robert Cajiao, como temos falado en máis como temos ocasións. falado en algunha ocasión. Por certo, prestaste máis libros no verán? Non, pero estamos igual. A verdad que non hai, quizá un pouquiño menos, porque o horario da biblioteca é máis reducido, e entón pode ser que haxa un pouco menos de... Digamos que ao mellor o que cambia é o público. Prestamos máis libros ao mellor de adultos do que prestamos no inverno e menos de infantil. Notase que xa os adultos teñen algo máis de tempo libre. Claro, exactamente, sí. Hai uns días despedíamos xoves na Biblio, pero sí que é verdade que aínda tedes algunha que outra actividade a maiores estes días, non? Denantes de botarlle o peche ás actividades infantís e denantes de que cheguen as actividades da Festa do Carme, porque hoxe mesmo pola tarde, polo que teño entendido, temos a 6:30 visita, non? Chegan os nenos do Peque Conservatorio? Teñen os nenos do Peque Concert que van a facer aquí unha das súas aulas e despois creo que van a facer outras dúas tamén na Praza de América en outros días e si temos esa visita dos rapaces á sala infantil pero tamén mantemos aínda máis actividades porque seguimos co falarmos todos os mércores. Queda algo do Club de Lectura? Seguimos lendo 2 libros do Club de Lectura, o de novela negra e o de novela normal, que vamos a ter a reunión a finais de mes e tamén en breve para mediados, un pouco máis para o final, teremos a excursión de relendo, que nesta ocasión iremos a Santiago a visitar o Parlamento Galego. Mira, que entretido, que divertido, que ben o vades a pasar. Pois sí. A verdade, ves? Estou por meterme en relendo. A ver se non nos ven un día de moito calor. Estou por meterme en relendo a vida con vosotras para ir de paseo, A verdade é que sí que apetecible esa idea. Pois, Anabel, como sempre, un placer compartir contigo estes minutos, compartir todas estas novidades que chegan á biblioteca e agradecerche que nos expliques, que nos achegues todo o novo, todas as actividades que impulsadas neste departamento e que nos fan a vida cultural aquí nas Pontes moito máis fácil. Moitas gracias a vos. Pois isto foi todo no recuncho dos libros de hoxe. Nos volvemos a vindeira semana con máis novidades e actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. Que teñan unha moi boa semana e lembren que, como dirían os da Ría, hai que ler, inda que sexa sempre o mesmo libro.